Moi pronto a Azucreira de Portas volverá a estar ata a bandeira. O xoves 9 de xullo arranca o Festival Porta América cunha fin de semana na que volverá a reunir máis de 65.000 persoas. O cartel ben o merece. O xoves, Rigoberta Bandini, Fillas de Casandra ou The Rapants porán a banda sonora a primeira xornada de festival. Hombres G, M-Clan ou Elíades Ochoa farán o propio o venres, mentres que o sábado Dani Martín, Amaya ou Xoel faránse co escenario. Como novidade, varios destes concertos contarán este ano con intérpretes en lingua de signos. Todo isto na parte musical, pero recordemos que o Festival Portaamérica non só se escoita, tamén se saborea. O show rocking traerá ata Portas a 37 chefs dos dous lados do Atlántico, capitaneados polo poiense Pepe Solla. Entre todos, suman 22 estrelas Michelin, con propostas para combinar alta cociña, produto, territorio, sustentabilidade e novas miradas culinarias. Aínda hai entradas dispoñibles, poden adquirilas na web oficial do festival portaamerica.es.